muy evidentes, son muy evidentes. Ustedes saben que en términos de media, en este país estamos por encima da media do consulto do Estado en impostos a rendas inferiores a 17.000 euros. Pero cando esas rendas son superiores a 30.000, estamos por debaixo da media o que lle cobramos esas rendas. Que quere dicir? Que somos dos territorios, dos países máis injustos do Estado. E iso é por mor das políticas que leva aplicando o Partido Popular durante 30 anos neste país. Dicho a verdade, usted está alienado. Alienado nada. No pensamento único que nos leva a la situación na que estamos. Pero ademais, claro, que vostede compare a reducción salarial provocada pola reforma laboral absolutamente criminal coas devaluacións de moeda, pois ten cando menos as súas aristas. Porque vostede debería aclarar que a devaluación salarial que ten que ver con esa situación corresponde nun 44% aos salarios máis baixos deste país. E, polo tanto, quen está sufrindo son as rendas salariais máis baixas. E son esas as que vostedes están atacando. Dixo vostede xa nunha intervención ao principio da mañá que a reforma laboral servira para que non se despedira moita xente deste país. Hai que ter xente. A reforma laboral serviu para despedir casi de forma gratuita a decenas, a miles de traballadores deste país. A reforma laboral sirve para que empresas como Lantero Cartonajes, no meu pueblo, vai a despedir a mitad da plantilla con 1.600.000 euros de beneficios. Eso o permite a reforma laboral do Partido Popular. Este é moi fácil falar de cousas que aún non lle afectan personalmente. Porque eso é unha realidade. A súa reforma laboral significa abaratar o despido. Significa ir no camiño que pretende o Partido Popular, que é despido libre, que xa o teñen, e ademais gratuito. E ademais gratuito. Pero siguen enganando cando falan do fraude fiscal. Mire, Alternativa plantexou unha iniciativa, unha PNL neste Parlamento que foi aprobada por unanimidade para facer control das grandes patrimonios. No actual plan que se recolle para este ano, desaparece desa iniciativa das iniciativas da Xunta. E máis, tivemos que traer de novo a Cámara esa PNL para reforzar esa que este había aprobado por maioría e vostedes votaron en contra. Votaron en contra de facer o que habían votado anteriormente por maioría. Vostedes utilizan a hipocresía como a súa forma de facer política. Din unhas cousas e fan outras. Por tanto, nosotros, o que non podemos consentir é que veña alguén aquí a decirnos que agora estamos mellor que antes. Porque non é certo, non estamos mellor que antes. Non é certa esa realidade. Como vamos a estar mellor que antes cun 14% de traballadores pobres? Traballadores que a pesar de traballar non saen da pobreza. Como vamos a estar mellor que antes si durante o ano pasado 300.000 persoas tiveron que traballar por menos do salario mínimo? Como vamos a estar mellor que antes? Como vamos a estar mellor que antes cando se reducen os salarios un 1,5% en Galicia, pero en cambio os incrementos das grandes empresas son de incremento del 62,4% dos beneficios das grandes empresas? Esa é a realidade da política do Partido Popular. As empresas melloran os seus beneficios un 62,4% e os traballadores, sobre todo os que teñen salarios máis baixos, reducen os seus salarios de media un 1,5%. Eso é a que vostedes se refiren cando estamos mellor que antes. Posiblemente, vostedes cando falan din unha verdade, que vostedes fan política para quen a fan, non para a maioría social, sino para eses que incrementan os seus beneficios a costa de reducir salarios, a costa de despedir e a costa de criminalizar a protesta social. Vostedes xa conseguiron que nas empresas se poda despedir simplemente porque o empresario o considera oportuno a pesar de que a empresa teña beneficios. Vostedes xa levaron a negociación colectiva á desaparición con esa reforma laboral e agora pretenden ademais limitar a capacidade de protesta dos traballadores que son masacrados polas súas políticas. Por exemplo, con esta loba nova lei Mordaza que vai impedir que os traballadores se defendan. Vostedes son un risco para este país. Xa deixemos alguna que outra vez. Son unha praga que ten consecuencias bíblicas para este país. E, polo tanto, nos trataremos de facer o que podamos para que nesas bancadas do goberno se senten outras persoas que, polo menos, teñan a dignidade de recoñecer a realidade e de defender a maioría social e non aqueles que abafan a clase obrera deste país.